E o premio do público, aquí teño, é para Adeus, meus queridiños, Cantiga da Tristura, presentado co pseudónimo Alí no Ceo. Premio do público. Sí, hola, muchísimas grazas. Que podo dicir? Este poema foi escrito por o meu avó Santiago Mato García 3 meses antes de fallecer, ali por abril do 90. Escribiu, non? E faleceu o 14 de xullo de ese mesmo ano de 1990. En base a ese poema, intentei reflexar un pouquiño na música, todo ese sentimento de despedida dos seus seres queridos. Quero agradecer, por suposto, primeiro, a dedicar este premio do público, por suposto, ao meu avó, que estará ali vélonos, tamén ao resto da miña familia, que tamén están presentes por aí, por suposto, a miña segunda familia, que con todo tempo.